Carallo, paseime cajotas hoxe no café. E non lle fixo caso hasta que o día siguiente lle veu por carta certificada. Sí, porque tiven a carta certificada, chegou o carteiro e di, firmame aquí. Dice, carallo, que carallo firmaría? Fillo, me desprevenido. Entón marchas ca carta certificada como se fora unha carta bomba. Carta está isto. Dios, vas por un sitio reservado que non te moleste nada, deixala arriba da mesa. Se abrirei, non abrirei, que será? Algo bo non é, cando ven certificado, algo bo non é. Ainda hai ser de tráfico. E abre la carta, e iso pasa, abre la carta cun cuchillo. É a única carta que abrimos con cuchillo, as cartas certificadas. Non vai a ser que sea unha multa e ainda por leche cando non recargan por joder o papel. Abriu a carta, era de Dios, entón xa lle fixo caso. Porque se non traía recargo, igual en vez de 40 días eran 60. E o Nacho, alá se puxo, eu estou no medio do desierto, un montón de paus consolidados, pezas por todos os lados, co catálogo de Ikea, el tubillón, taladro, la pieza 2 en la 5. Cuidado, non é. Un aficionado se mandou una barca que aguantó el mayor diluvio de la historia. Un aficionado. Despois ven unos profesionales, fa un pedazo de barco, chaman yo Titanic, y al primer hielito se va a tomar por culo. Encargado yo no é, joder. Canto sufrimiento nos teníamos aforrado, Dios mío. 2 horas y pico de película que no hay Dios que la trague. O caso é que Noé preparou a barca e empezou a meter animales para dentro. Vale, puja, todos para dentro, venga, vamos pasando, ala, va. Cuch, venga, todos para dentro. E claro, vos imaginamos, todos esos animales dentro dunha arca, 40 días, 40 noites. Cando ven o quente, que? Como separas? Cinta señalizadora, vallas metálicas, concello daquela non tiña peso. Claro, aquilo empezou a ponerse todos por riba dos outros, aquilo parecía Sodoma e Gomera, e aquilo era descomunal. Aí foi cando naceu o can lobero, el oso hormiguero, xa sei que parece mentira, pero é así. O cocodrilo era un dinosaurio, pero que hoxe en riba un elefante, pero non le puxo os olhos saltosos. A zorra non existía como tal. Era un can de palleiro. Pero se tirou a todo o bicho viviente. Anduvo... Non, espera, vou explicar porque... Cuidado. Anduvo co castor, anduvo cas galiñas, anduvo cos patos, quedou preñada, que tivo? Un ornitorrinco! Que manda carallo. Que manda carallo. Ornitorrinco, único animal mamífero con pico que estou vendo a zorra dándolle mamar ao animal. Me cago na leche. Eso en canto ao quente. Vale, pero é cando veo a fame. Estaba o tigre, todo contento, o único que lle berraban ajo as tripas, tiña fame, mirou de lado, veu a burra por detrás, aquele xamos, xo está pa mí. Botouse encima, tal como estaba encima a xente. Tigre! Non era Dios, era o león. O tigre cambiaronse as rayas de color. Que estás facendo? E outro, claro, estaba en riba da burra, o único que se acordou foi aquí follando. E claro, das rayas do tigre, mas da burra que saleu a cebra. Claro. Sí. No, a vos temos gracia. A vos temos gracia, pero se armó el follón. El follón era el burro y se armó. Dixo, para que xa son ciervo. Ele empezou a dar a todo lo que se movía. Desbocao. Pasou por aí unha gacela, pumba, aí tes unha jirafa. Pasou por aí unha jaliña, fa! Sale o jaliño. Anda hoxe por aí, corre. Que lle chaman correcaminos. Vale que lo parió.
Sí. O burro iba a ser o rei da selva, por algo, tiña razón de peso. Pero enamorouse do león. Que moi guapo non era, pero tiña un plazo. Por eso ahora o burro é burro. E o león é o rei. Daquela comían todo natural, non había ninguna cousa rara. Dabanlles cousas naturales, non como agora que te daban anabolizantes e cousas raras, así. Ainda fai pouco. Conocedes a Evo Morales, presidente, toda a Jaseara, toda a rodellazo no huevo. Fai pouco, comentaba os seus congéneres aos Dalí, dicille, querido conciudadano, tengo que informaros que no se puede comer pollo. Los pollos los están tratando con anabolizantes. Y si te comes pollo, te puedes volver gay. Evo, jalipollas. No te vuelves gay por comer pollo, te vuelves gay por comer polla, que es distinto, que es distinto. No era un fenómeno, e non era gallego, pero houve un momento en que sí parecía gallego, que foi no apoteosis da auga toda, parecía gallego porque o barco non se sabía si viña. Que vexo todos os animales agarrados no barandillo. Como cando pilla da primeira encañada. Acordades da primeira encañada? Que chegas á casa, escolle da chave, é unha sola, pero chicas un montón delas. Empezas a buscar a cerradura. Onde vas? Para quieta. Vamos a ver, hombre, non me conoces, soy tu amo, joder. Para quieta. Ahora. Abre la puerta media hora más tarde. Entras para dentro y salta la alarma. Sí, o paragüero de metal que te entonai na entrada. E ti? Si, home, si. Levas unha hora facendo ruido na entrada, tiras con todo e ainda a ser culpa do parajuego. Ti empezas a dudar se estás na tua casa. Si, carallo, como colleu o pasillo. Ai, no. No, para que é grande, é grande. Ai, cona, que van a ser pequeno. Ai, no, que é grande, é grande. Como podes chegas ao cuarto de baño, porque aquel quere salir para fora. Póñase na parede, e nenso faise de día. Iso que che parece a ti. Miras por debaixo do sobaco, e en realidad o que pasou é que detrás está a tua nai que encendeu a luz, inflando na colchoneta. Que faz? Cuidado, tua nai ca súa bata rosa, tapando non sei que aquí arriba. Sí, porque os nenos din que vimos como un pan debaixo do brazo, pero que as nais abaixo do pan, debaixo do brazo, traen a bata rosa debaixo do outro. Sí, e cuidado, non intentes regalar outra por Reyes que eu fixeron, regalei a miña nai unha bata rosa e non le valía. Non le valía, non estaba suavizada. Que puxo o día de Reyes andaba pola casa que parecía un sargento da Guardia Civil, mega agora. Ela mirou pa min, eu estaba ali apoiado. Dixeme, que faz? E eu, claro, como iba a salir aqui? Os champions de la nación, que te han regalado panda.